Baixa un ano dende o comezo da crise sanitaria, unha crise sanitaria que viu a poñer de manifesto os graves problemas estructurais que vive o noso país e tamén cusas consecuencias comezan a verse a día de hoxe. Un dos sectores máis prexudicados por esta crise foi o da mocidade, cunha destrucción de emprego de máis de 15.000 postos de traballo e donde só 2 de cada 10 mozas recuperaron o seu emprego despois deste ano. Empregos destruídos, sobre todo, nun dos sectores onde máis traballa a mocidade, como o da hostelería ou o do comercio, sectores especialmente precarios e onde a temporalidade é a norma. No BNG entendemos que apostar pola mocidade é apostar polo futuro deste país e por iso levaremos ao Pleno do Parlamento diferentes iniciativas para, por un lado, derrogar as reformas laborais, por outro lado, eliminar as tipoloxías de contratos especialmente lesivas coa mocidade, como os contratos de formación ou os contratos en prácticas, e que dunha vez por todas se poñen a traballar nun plan de emprego xuvenil para rematar coa precariedade e a temporalidade no emprego da mocidade galega.